Este verán Sanxenxo volverá a liderar o ranking de bandeiras azuis de Galicia. Ata 14 areais do Concello contarán con este distintivo que entrega a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor para recoñecer a calidade das súas augas e dos seus servizos. Destaca a recuperación deste marchamo para a praia da Panadeira, que quedara fora na convocatoria do ano pasado, e se suma a outras como Areas, Caneliñas, A Lanzada, Baltar ou Silgar. Da Ría de Arousa o mellor balance chega dende o Barbanza. Boiro é o único concello da comarca que locerá este distintivo en 7 dos seus areais, situándose como o terceiro municipio galego con máis bandeiras, por detrás de Sanxenxo e de Vigo. Na comarca do Salnés tamén se poderán ver nas praias Vilagarcías do Preguntoiro e Campanario e en área de Secada e Bau na Illa de Arousa. Un ano máis o Grove decidiu non optar a este distintivo. Con 107, Galicia repite como a segunda autonomía con máis bandeiras azuis de toda España, só superada pola Comunidade Valenciá, que contará con 135.